Muchas gracias, señor alcalde. Simplemente en coherencia con que dixemos cando se aprobaron os orzamentos de que un 12% de subida no mesmo ano nos parecía excesivo, estando de acordo con que a tasa do lixo debe terminar pagándose o seu custo, pero que en vez de subir de golpe un 12%, que se fixese paulatinamente ao longo de 2 ou 3 anos. Por tanto, o aumento do 12%, o que si non está de acordo non está de acordo cos resultados que se ven na calle, non? A recollida e valeirado dos contenedores foi moi escasa, todos os puntos que están aquí. Entonces, nós, ademais, hai un aspecto que está recollido hoxe na prensa, que nós votamos a favor de isto, non sei se é un erro informativo desde aquí, nós estuvémonos en esta cuestión. Se fixo un plan a 7 anos e o que pasou ano pasado que non se subiu por despiste, pero os anos anteriores xa se subiu isto e máis. Lémbrense vostedes cando o Sogama incrementara o 30% do coste do servicio e esta corporación repercutiu os ciudadanos o 30%. Por lo menos o Partido Socialista explicámonos no pleno, explicámonos na prensa tamén. Vostede, de momento, só vexo que o fai na prensa. Que, por certo, cando alguén lle di que algo non lle gusta, o sea, que algo lle gusta, entonces saca peito e di que intenta gobernar o mellor posible, pero cando lle dicen algo que non lle gusta, entonces dice que toma nota que lle vai trasladar o concejal de todo. Sempre nos diriximos a vostede con corrección e con educación e sin ningún insulto, ben ao contrario. Cando as nosas iniciativas, como son as mocións, cando nelas se di o que vostede gañou, o que vostede metió, porque algunha expresión desas utilizou, sempre é porque hai ou ben un compromiso ou unha promesa súa sen cumplir. E cando alguén non cumple un compromiso ou non cumple unha promesa, está enganando ou está mentindo. Iso é evidente. Senón que me digan que outros cualificativos ten. Cando esas frases veñen da dereita parece que unha está máis habituada, non? Cando esas frases veñen do campo da chamada esquerda, a verdade é que unha de dúas, ou hai xente que está mal sentada, ou a esquerda, ou algunha esquerda está evolucionando mal neste país. Mas, dirían letanías ou discursos supostamente inocentes, e vostede, señor Tomé, non é nada inocente. E, por suposto, que vostede ven a falar aquí pos medios de comunicación, fundamentalmente, para a televisión, e por iso vostede dá os discursos e non fala da moción, porque non lle interesa falar da moción, porque vostede, como xa o vi, ten un discurso xenérico que pode soltar en calquer moción, da igual que falemos da feira, que da rúa San Pedro, que de Carolina. Pois moi ben, pois así lle vai a este país. Ainda nunca lle dixo a vostede, ainda que vostede diga que se escuda nesta portavoz, nunca dixo que esa empresa traballase para o Partido Socialista ni para xente do antigo goberno. O que dixo que esa empresa efectivamente traballou para o anterior equipo de goberno de coalición e é unha empresa de Monforte que o primeiro que ten que saber a ciudadanía, porque usted está falando moito cos medios de comunicación, que se nota, é que esta obra non a fixo o Concello. Esta obra contratou a Qualia, e a Qualia contrata quen lle dá a gana. Que ver se aquí estamos contando el cuento de la abuelita, pero con perdón, mentre non se demostra o contrario, a Qualia do Concello, o Concello, polo tanto, non hai que mezclar a unha administración pública con unha empresa privada. Desde logo, usted é un especialista en manipular, en tergiversar, porque eu non lle dixo o alcalde que falar na prensa. Dixe, pode facelo na prensa, pero que si tengo obligación de facelo no Concello. Porque é o alcalde e o presidente desta corporación. Eso sí que ten obligación. Na prensa non. Pois é que vaya se quere. Dixen que, aparte das explicacións que se quere, que dé tamén a prensa. Iso é o que dice. Pero non serei eu que lle mande que vaya a prensa, sabe bastante. E se pon bastantes anuncios tamén para ele. O que non me vai a dirección de esquerda é usted. Eso sí que non. Porque eu sí que estou sempre no mesmo partido, non ando cambiando de sigla. Non sei se vostede pode decir o mesmo. Eu, desde logo, non. Vostede, se pode decir o mesmo, dígalo, porque podemos comprobar. E, desde logo, eu non serei inocente, non digo que o sexa, tampouco vou a pasar por ele. Pero, hombre, desde logo, usted non necesita que dé lección ninguna.
Non necesita pedir dirección ninguna, é unha perfecta especialista en facerse inocente, en facerse máis inocente, e logo despois, a verdade que a realidade é outra moi distinta. A realidade é outra moi distinta. E isto para os medios parece mentira, pero se usted o dixo aquí, acordo que eu recriminei, usted dixo aquí que falaba para os medios de comunicación. E eu dixo, home, aparte de falar para os medios, fale usted para nós, que somos un preso da corporación. Se acorda? Pero xa sei que o señor Tomé pasa a Dirección Xeral de Patrimonio. Bueno, pasa tanto que os proxectos que ten mandado como a da Falaveira non os levou a Patrimonio. Xa sei que vostede pasaba de Patrimonio. Efectivamente, de Zapardiel, perdón, vostede levou un proxecto a Consellería de Medio Ambiente e o levou, efectivamente, sin ir a Xunta de Goberno, vostede non os levaba, o sea, que eso sí que era difícil velos, sino que ademais vostede non leva de... No entorno da compañía vai xerar un caos importante. E nos parece que, ademais, cando se monten os postos na esplanada, os vehículos que teñen que entrar con material van terminar deteriorando o pavimento de adoquins que hai diante dos escolas. As plazas de estacionamento detrás das casitas para dar salida aos touros do pulpo, e posto que supoñendo que ocupen unha superficie similar ao que actualmente ocupan os edificios da feira, pois faría falta unha parte importante da actual esplanada, da fase primeira que se asfaltou do estacionamento, e polo conseguinte hai unha perda importante de reducción de plazas.